Benvidos a Santiago Sí. 50 anos non se cumpren todos os días. 50 anos dunha institución tan importante como é o CIFP Compostela, ou máis coñecido como a Escola de Hostalaría Lamas de Abade, pois hai que celebralo. E por iso tiñamos que convidar a Ramiro Esparís ao programa. Ramiro, benvido. Moitas gracias pola invitación. 15.000 alumnos nestes 50 anos. Pero foron todos moi repartidos, Xa, non viñeron todos xuntos. Non son todos. Agora seguramente é a época que máis alumnado temos en hostelería e turismo, empezouse con moi poucos, pero estos foron repartidos ao longo de 50 anos, que son moitos anos. Pasa que tanto se fala hoxe en día, por exemplo, do que está de moda, non? Ser cociñeiro, os programas de cociña, os cociñeiros estrela, e ao final, chegar a este punto ten que ver moito con eses 50 anos ou X anos de profesionalización, non? De centros como Lamas de Abade. Sí, centros como nós, como en Galicia hai moi boa oferta. Pero vos fuchedes pioneiros. Nós sí, porque fomos os primeiros, e despois do ano 85 aproximadamente foronse creando o resto de centros da rede de centros públicos ata conseguir agora unha totalidade de 8 centros públicos en donde se imparte hostelería. Iso nos levou a que o noso centro, ao ser pioneiro, pois facilitou o profesorado para o resto dos centros. A gran maioría dos centros teñen profesorado que se formou no noso centro. Claro. A mí gusta moito a historia de como nace o CIFP Compostela, tamén chamado Escola de Hostalería Lamas de Abade. Como nace no ano 67 e nun principio ia ser un hotel-escola integrado na Red Nacional de Paradores. Sí, bueno, o noso centro naceu... Pero nunca chegou a selo. Non chegou a selo, non porque estuvo a política tamén no medio, pero o noso centro naceu no Burgo das Nacións, nos pabellóns do Burgo das Nacións, alá polo ano 67. Eses pabellóns daban para todo, Sí, de feito deron para albergar no ano santo 71 a peregrinos, entonces pois albergaron a peregrinos e nos expulsaron dese recinto. Gracias ao Politécnico de Santiago, actual Politécnico de Santiago, pois podemos impartir ali clases durante 2 anos. O sea, fuchedes para onde está o Hotel Peregrino? Efectivamente. Sí, a ubicación actual do Instituto Politécnico. Agora, actualmente é o CIFP Politécnico. E ali tuvemos 2 anos. E a partir do 73, pois ese edificio que se construiu para parador e máis hotel-escola, pois dernos unha ubicación parcial ali. En principio ocupábamos unha parte dese edificio, pero como... Xa estás a falar do Lamas de Abade. Efectivamente, a actual ubicación en Lamas de Abade. Como nunca chegou a funcionar como parador, pois fomos ampliando o espacio porque as necesidades... Fuchedes movendo os marcos, non? Un pouquinho... Efectivamente, entonces collíamos un espacio tras outro ata actualmente que xa tuvo que haber unha ampliación fai 11 anos para albergar o resto da formación que impartimos, que é Servicios Socioculturais e a Comunidade e máis Artes Gráficas. Falando de datos, falábamos deses 15.000 alumnos nestes 50 anos de celebración do CIFP Compostela, a Escola de Hostalería Lamas de Abade. Casi 40, nestes 50 anos, casi 40 restaurantes de éxito en toda España creados por exalumnos. Sí, o noso alumnado ten un carácter moi emprendedor. A hostelería inicialmente foi
Recibeu alumnado moi emprendedor. Pero eu insisto, tamén ten moito que ver, supoño, que a profesionalización, porque antes parecía, supoño, como un gremio, non? Os gremios de que vas aprendendo, os ferreiros aprendendo os ferreiros, sí. os cociñeiros aprendendo os cociñeiros, que claro, a práctica está, e tamén está no que vos ensinades, pero claro, vos facedes un traballo moito máis amplo. Claro, porque o alumno que sale dun centro de formación e se dá conta que o seu nivel de profesionalizador, como tú falas, que é moi superior a outros establecementos que estaban dando un servicio, atendendo a clientela, con moita menos capacidade. Entonces, eso lle facilitaba moito, pensaban, bueno, que a miña capacidade podo triunfar perfectamente igual ou de mellor maneira que algúns establecementos do sector que estaban, a verdade, a que ata fai uns anos o sector da hostelería era un sector que estaba, bueno, moi pouco considerado. E era tamén moi de sagas familiares, moitas veces, Sí. ia pasando de pais a fillos, e o certo é que, ainda que moitos fillos hoxe en día herdaran negocios dos pais, deronlle unha volta, ou ter eles xa pasados por escolas similares a... Sí, eso é fundamental. A necesidade do sector pois obrigou aos establecementos a buscar e a solicitar xente formada. Os que tuveron negocios familiares se deron conta de que necesitaban darlle unha volta ao seu negocio e non servía calquer tipo de servicio e calquer tipo de oferta gastronómica. Claro. O cliente últimamente estáse, de feito é o xa moito máis exixente que fai 10 ou que fai 20 anos. Entonces, eso obliga ao sector a estar constantemente actualizándose, renovándose, formándose. Sabes o que me encanta a min desta moda que moita xente pois sinala un pouco eso como moda da cociña. De sempre en Galicia tivemos moi bo produto, sempre houbo establecementos especializados pois nunha boa pescada, nun bo marisco, pero a min gustame moito todo o contrario, non? Que non é que collan cousas malas, refírome a cousas moito máis banais que non se prestaban atención, tipo un xurel, unha xarda, uns lirios, que hoxe en día moitos cociñeiros botan man dese produto denostado e fan auténticas obras de arte. Si, o produto cada vez está mellor, máis coidado, e é fundamental, porque temos, na nosa comunidade temos un produto de excelente calidade, temos unha variedade que seguramente non a ten ningún país do mundo. Nós temos peixe, temos carne, temos verdura... Pero variadísimo, e de moitísima calidade, non? Eu creo que en algunhas ocasións estaba incluso maltratado, é dicir, tomábamos un peixe a plancha, pero pasadísimo. Hoxe en día a maquinaria axuda moito. Tamén axuda. E a formación, eu insisto moito que a formación, porque ti podes ter unha máquina moi boa, pero como non saibas usala... Efectivamente, ese é fundamental. E agora se está coidando moitísimo o produto. E produtos que anteriormente eran de segunda clase, hoxe se están convertindo en manxares. Fundamentalmente polo trato e polo coidado que se lle dá, non? Se coida e se mima moitísimo o produto, se busca produto de proximidade que chegue nunhas mellores condicións ao establecemento. Iso é fundamental, os establecementos sí que están mirando esas posibilidades que ademais doblemente lle repercute porque son produtos que non ten un alto custe e que lle grava tremendamente o prezo do menú. Entonces, gracias a esa... E sorprendes o comensal tamén. Sí, porque moitas veces
ese produto eras incapaz incluso xente que comía moito fora da casa, pois era incapaz de conseguilo, porque é que nunca se vía unha xarda, nunca se vía un xurel, unha sardiña, nun establecemento, nun restaurante. Hoxe en día, esos Ou produtos... se vía era dun xeito moi tradicional, moi básico, moi, o que diste, as sardiñas asadas, pero reasadas, que xa aquilo non tiñan... eu creo que non se coidaba o produto como se está a coidar agora. Mira unha cousa, falamos da Escola de Hostalaría Lamas de Abade, porque cumpren 50 anos neste 2017, despois falaremos de que van ter actividades, xa están a ter actividades, pero van a ter actividades ata novembro. E cando pensamos en hostalaría, ás veces pensamos cociña, pero que se aprende? Que se aprende no centro? Bueno, o centro, fundamentalmente, a hostelería. De 1.100 alumnos que temos, 650 estudian a hostelería, pero a hostelería de maneira global. Claro, que a hostelería é moito máis que ser cociñeiro. Estudian cociña nos diferentes niveis que temos, porque temos unha amplia gama de niveis, desde FP básica ata ciclos superiores. En cantos anos pode levar salir moi ben formado? Moi ben formado depende do que ti poñas a túa... Claro, do que ti poñas a túa... Pero sí que hai moitos alumnos que repiten ciclo formativo. A formación profesional está estruturada en ciclos formativos que teñen 2 anos de duración e nos cales van 380 horas aproximadamente en unha empresa de formación práctica en unha empresa do sector. Entón... Que aquí vostedes, 64 empresas colaboradoras en España e 24 empresas colaboradoras en 9 países do estranxeiro. Sí, porque hai alumnado que se fan ou solicitan facer as prácticas no estranxeiro, e nós con as mobilidades, con becas Erasmus, e facilitamos que ese alumnado poida ir facer as prácticas ao estranxeiro tamén. Non hai cancelas no Lamas de Abade? Non, pero ademais que non hai cancelas para a formación. Un alumnado ben formado e non solamente debe formarse nos establecementos que están próximos á súa vivenda ou ao seu núcleo de población. O alumnado busca establecementos de renombre, busca diferentes países, el quere o alumno motivado busca que ten inquedanzas e que ten talento, busca diferentes lugares para completar a formación. E despois é maravilloso que algún alumno que mellor acabou por Perú ou por Latinoamérica regresa aquí e fai uns ceviches con peixes de aquí e acaba todo mezclado e eso sí que é globalización. Eso é enriquecedor para eles. E para os que nos sentamos na mesa. Sí. Pero a parte de hostelería temos servicios socioculturais e a comunidade de ciclos de educación infantil, integración social e atención a persoas dependentes, e máis en artes gráficas para impresión digital e impresión gráfica. Completamos esa formación fai 11 anos con eses dúas familias profesionais que son o 40% do alumnado, pero fundamentalmente a hostelería e turismo que é polo que se nos recoñece e polo que se nos caracteriza. Caracterízanse por hostalaría e turismo e por datos. Falábamos con Ramiro Esparís, que é o director do CIFP Compostela, Escola de Hostalaría Lamas de Abade, pois deses 15.000 alumnos neste último medio século, ou da matrícula, que cada ano ten ao redor de 1.100 alumnos. Pero hai moitos máis datos e moito máis interesante, como o número de estrelas Michelin que xurdiron de esa escola, ou, por exemplo, a cantidade de cociñeiros que forman parte dese selecto clube de grandes cociñeiros como é o Grupo 9. Facemos un pequeno parón na conversa con Ramiro e seguimos a falar deste 50 aniversario do CIFP Compostela, Escola de Hostelería Lamas de Abade. Libraría Couceiro, no corazón de Compostela. 5 plantas cunha ampla oferta para todo tipo de públicos. Literatura infantil e galega, guías de turismo, novidades en español. Dispoñemos dunha sección con numerosos exemplares en oferta. Na Praza de Cervantes, Libraría Couceiro.
Eu xe non teño nada co que facer. Bueno, hai natureza, polo menos Non busques, que é moi rebuscado. É moi rebuscado. Hoxe non teño ningún punto de unión. O único que son 3 publicacións, como non, recentes en galego. Pois sí, creo que hoxe é o único nexo que podes atopar. Cumpren as 3 publicacións ese nexo. 3 publicacións recentes en galego. Bueno, pois comezamos con unha publicada pola Editorial Galaxia e o Consorcio de Santiago. Esta gústame especialmente, explicareche despois por qué. Vale, pois Carlos Casares, Santiago de Compostela, a cidade do milagre. O que fixeron foi coller textos de Carlos Casares sacados, bueno, son textos do ano 93. De 2 revistas. De 2 revistas a ler e Ronda Ibérica. E o fotógrafo Ramón Fernández Hermida fixo unhas fotografías adaptadas a eses textos. Textos que foron inicialmente escritos en castelán e logo foron, bueno, pues, traducidos por Xosé Manuel Soutullo o galego e David Roy o inglés. Pois vou poñer, co que me gusta, vou poñer un exemplo que quizás non sei exactamente o mesmo que sucede con este libro. Eu teño especial predilección, non? Pois estou a pensar en, non sei, La muerte e la doncella, película de Polanski, non? Que está nun país indeterminado e cando saen afora, realmente aquilo va al do viño. Gústame as cousas que non están feitas pra, non? Entón, gústame moito que, cando Casares escribiu os 2 textos para estas 2 revistas, seguramente non tiña maior finalidade que facer 2 textos sobre a cidade para unhas revistas de ámbito nacional, é pouco ia imaginar que co paso do tempo, a parte dos premios, que o mellor tampouco imaginaba, ia acabar sendo unha publicación. A idea é boa, é moi boa a idea de coller eses 2 textos e convertilos nos textos dun libro de fotografías, porque, bueno, ainda que as fotos foron feitas para eses textos. Eu entendo que máis ben eso, que a idea original foron os textos e a partir de aí as fotos. Pero tal como ves, parece un libro de fotos con textos de Casares. Despois gústame tamén que, ainda que os textos traducidos por Xosé Manuel Soutullo, despois David Roy para o inglés, bueno, con Soutullo aparecen en galego, pero ao final tamén veñen como foron escritas na súa orixe estas verbas e tamén ven unha traducción ao inglés. Co cal o que me parece interesante é o formato de edición, non? É curioso, non é un formato moi habitual. Moi habitual, máis algo de que che poda parecer pois máis ou menos relevante na obra de Casares, pero bueno, forma parte da obra de Casares e é coller eses textos que en principio iban quedar esquecidos ou solamente para os estudosos e convertelos nesta publicación. Que o Consorcio de Santiago precisamente o que fai son publicacións alrededor de Santiago e localizou un texto que unido a esas fotografías é un pouco... E que ao final o Consorcio, bueno, en este caso é con Galaxia, non é un editor a uso, cando eles se involucran sempre son traballos como dun valor moi específico. Co cal, un Casares menos habitual está aquí, neste Carlos Casares, Santiago de Compostela, a cidade do milagre. Continuamos. Pois xa que falamos do libro, podemos falar de lecturas tamén, non? Tamén. Bueno, pois Edición Sembora acaba de publicar de Xosé Luna San Martín da lectura e outras cousiñas, que é unha recopilación tamén de artigos publicados en prensa en distintas datas e que foron galardoados pois co premio Manuel Reimóndez Portela de xornalismo. Son cousas moi curiosas, porque de feito eu empecé a ler e, bueno, enseñei a ti... Bueno, hai unha anécdota, non imos contala. Hai unha anécdota de Isaac Díaz Pardo sobre unha publicación teatral sobre unha feira da construcción que é unha auténtica maravilla. E di moito do... Se tivemos a sorte en algún momento de falar con Díaz Pardo, vese perfectamente o humor. E despois, xa sei que a ti che dá moito reparo, pero nun momento fai como unha pequena comparación entre o creador desta casa, o señor Couceiro, e Ángel Casal, que tamén é unha delicia casi poético. É un libro que fala moito de persoas. Sí, fala de persoas e fala, mira, o primeiro que a finalidade suprema da lectura, que realmente é o primeiro artigo, porque o primeiro que sae é como un prólogo de Neira Vilas, e o primeiro artigo titúlase A finalidade suprema da lectura e remata... El di, se de min dependese a entrada de todas as bibliotecas do universo iría pendurado un cartel con estes 3 axiomas que dixo, ou bueno, que escribía nun libro un pedagogo cubano chamado Esteban Borrero, que leer no es meramente pronunciar con voz clara las palabras impresas en los libros. Mucho es ya que uno pueda hacer eso, pero no lo es todo.
Leer cuando se hace en voz alta es hablar por otro. Leer cuando leemos solo con la vista es pensar por otro. Y como el que escribió lo que leemos pensó y sintió antes de escribirlo, nosotros pensamos y sentimos con él para interpretar lo escrito, que es el fin supremo de la lectura. Gostame moito de que a maioría de nós, cando lemos el ler só ca vista, que di, ler cuando leemos con la vista es pensar por outro. Para mí a gran finalidade da lectura é que ao final ler e pensar. Lembremos canta xente estaba empeñada en que as mulleres non lían, non deberían ler, os libros habría que queimalos, co cal ler é algo moi sano e ler fainos moito máis libres. E a individualidade moitas veces tamén nos fai libres. Tamén, efectivamente, pois o protagonista que eu estou pensando que eu leín, pero non pon como se chama. Non pon o nome do rapaz, non? Non pon o nome do protagonista. A miña grande árbore de Jack Goldstein, publicado por Tramuntana, pois a protagonista é un rapaz que lle gusta andar moito el só. Bueno, sempre perde luvas, entón sempre vai a obxetos perdidos, pero nunca dá topado a súa, a que lle falta. Entón, a él unha das cousas que máis lle gusta, él anda sempre só. Recoñece que todo o mundo vai cas súas amigas, cas súa familia, que tal, pero él gustalle facer todo só. E sobre todo gustalle subir a un árbore xigante. E esa árbore, él ali, pois, coñece os distintos animais, distingue tamén as distintas árbores que se ven ao lonxe. Pero un día pasa algo con esa árbore, que non imos desvelar. E o rapaz... Encontrase un pouco perdido. Pero atopa unha solución tan bonita, como enfrontarse a ese problema. O que me gusta moito deste libro de A miña grande árbore é o debuxo, porque o debuxo é como moi sinxelo, parece case... Sí, son como trazos básicos, sí, pero moi clariños. Parece como bocetos, pero realmente aquí hai un traballo magnífico de fondo e de color. Léese moi rápido, pero son desas historias que serven tanto para pequenos como para grandes. A miña grande árbore, de Jack Goldstein, editado por Tramuntana. Tamén tiñamos De lectura e outras cousiñas, de Xosé Luna San Martín, de Edicións Embora, que foi Premio Manuel Reimóndez Portela de Xornalismo. E eses textos menos coñecidos de Casares, Carlos Casares Santiago de Compostela, Cidade do Milagre, editado polo Consorcio de Santiago e pola editorial Galaxia. Non falamos de ningunha novela hoxe, novela ao uso, porque a última dos meses pode ser casi unha novela gráfica, que máis conto que novela gráfica, pero para que vexades que a literatura galega vai moito, novelas hai magníficas, pero vai moito máis aló do mundo das novelas. Ata a vindeira semana. Así rematamos sempre, ata a vindeira semana. O bodegueiro Carlos Moro escolleu o Museo del Prado para presentar o seu primeiro Rioxa. CM by Carlos Moro 2015 é un viño especial que merecía un lugar tan máxico como o centro de arte máis famoso de España. Un novo reto para este viticultor con máis de 30 anos no sector. Es un reto total, porque además en Rioja hay fantásticas bodegas y fantásticos vinos, ¿no? Pero bueno, nosotros tenemos una trayectoria muy bonita, muy buena en Ribera y en las demás zonas. En Matarromera, Emina, Cian son vinos de gran referencia y queríamos pues hacer un vino también de gran referencia en La Rioja, ¿no? Por eso hemos elegido una zona especial que está ya acostumbrada a recibir los mejores galardones, que tiene unos viñedos extraordinarios, que hay unos bodegueros estupendos, concretamente en San Vicente de la Sonsierra, donde hemos ubicado nuestra bodega Carlos Moro. Y bueno, pues lo verás, los resultados son extraordinarios, ¿no? CM by Carlos Moro é un caldo procedente duns viñedos situados nunha zona moi concreta da Rioxa e que lle aportan ao viño esa excelencia típica dos anteriores traballos de Carlos Moro. Estamos, creo, en la zona donde hoy día pues están saliendo los mejores, o muchos de los mejores vinos. En segundo lugar, en las viñas. Las viñas que hemos utilizado para los vinos Carlos Moro son viñas de 75 y 99 años, 100 años, ¿no? Todas ellas de dos pueblos nada más, de San Vicente, de la Sonsierra y la Bastida. En tercer lugar, del cultivo, un cultivo muy esmerado, con una reducción muy drástica del
la cantidad de racimos para conseguir estructuras de calidad, uvas de mucha intensidad. Carlos Moro aporta a este seu primeiro Rioxa a experiencia de 3 décadas e os mellores procesos de elaboración. Con una selección manual, primero en la viña, luego otra selección racimo en la mesa de selección, grano a grano, y luego la propia elaboración, en la que ya entra en juego la experiencia del equipo enológico de Matarromera. Y luego, por último, la crianza. La crianza de este vino es en barricas totalmente nuevas, de roble francés la mayor parte, y un poco americano, con una medida pues marcado de la madera, muy suave, y con una intensidad y gustosidad extraordinaria. Como di o autor deste CM by Carlos Moro, este viño reflicte toda a personalidade da Rioxa, pero con estilo propio, co bo facer de Matarromera. Viños frescos, limpos, equilibrados e expresivos. Hoxe no programa estamos a celebrar que o CIFP Compostela, a Escola de Hostalaría Lamas de Abade, cumpre 50 anos. E como hai que facer país, hai que facer cidade, pois chamamos ao seu director, a Ramiro Esparís, para que viñera o programa e dar así datos, e facer un pouco de historia e fachendear un pouco, que tamén temos que poñernos en valor ás veces, e ás veces hai datos que se nos pasan, non? Como, por exemplo, pois unha tontería, que 9 alumnos da Escola de Hostalería Lamas de Abade pois teñen unha estrela Michelin, bueno, unha ou dúas ou non sei cantas terán, pero... En Galicia todos unha por... pero non está nada mal, por desgracia, porque algúns seguramente... merecían moitas máis. Merecían algunha máis, a verdade é que sí, por alto nivel. 9 estrelas Michelin... Bueno, isto é consecuencia de estar moitos anos aí, formando profesionales, pero o mérito é dos que a consiguen, non? E que a consiguen son os exalumnos, polo seu talento, pola súa inquietude, pola súa perseverancia, polo seu bo facer en xeral, non? Pero ao final, falábamos ti máis eu, foi unha palabra que xurdiu xa un par de ocasións nesta conversa, emprendemento, non? Ao final, todo isto vai moito máis aló, porque ti falabas que na hostelería son moi emprendedores, pero claro, o emprender non emprendes na unidade, senón que acabas contratando, ao final acabas xerando emprego tamén. Sí, non é como outras profesións que unha única persoa é capaz de montar a súa empresa e simplemente co seu traballo é capaz de subsistir. A hostelería non é un traballo individual, non é unha empresa individual, é un traballo de grupo. Claro. E hai que formar un grupo, senón non hai maneira de montar un negocio. Nós actualmente recién inauguramos un espacio que chamamos o viveiro de empresas. O viveiro de empresas é un concepto que os centros integrados crearon para darlle posibilidades ao noso alumnado de que unha vez que remata estudios poda consolidar unha empresa durante 2 anos a partir de que rematan estudios. Pero isto é un espazo físico? Ese é un espacio físico con ordenadores, con dentro do mesmo centro, con ordenadores, con teléfono, con como un despacho, como un centro de negocios. Efectivamente, é un despacho para que podan ubicar ali a súa razón social durante 2 anos desde que rematan estudios e poder emprender un negocio. É unha facilidade que non tuvemos ou que non tuvo moito alumnado ata ahora, pero sí que consideramos que é necesario e beneficioso para o alumno. O alumno da hostelería, por natureza, é emprendedor. Ese espacio, entendo que é un espacio que de feito xa teño 3 persoas que o están utilizando, e que lle facilita moitísimo a parte máis técnica, non? Con asesoramento dun profesor de formación e orientación laboral, asesoramento desde o punto de vista administrativo e burocrático para poder chegar a establecer o seu negocio e ter éxito tamén cando o instaura, non?
Falemos de espazos, xa que estábamos a falar de ese espazo, dese centro de negocios, non dese ideiro de empresas que dende hai un tempo é das cousas máis recentes que está a ofertar a Escola de Hostelería Lamas de Abade, pero que tamén serve un pouco para ver ese camiño percorrido nestes 50 anos de historia. 1.500 metros cadrados de talleres de restauración. Vai a máis de 1 metro cadrado por alumno. Bueno, non, máis non, vai bastante máis porque non todos os alumnos estudan hostalaría. 2100 da matrícula, non? Non, a verdade é que temos 650, pero Pois dan a 2 metros cadrados, que xa é un espazo... Bueno, pero non é todo cociña. É que as nosas necesidades de talleres son moi grandes porque o alumnado de formación profesional basicamente a hostelería ten un importante peso de clase práctica en taller. Co cal, hai que sentarse, hai que estar como nun teatro, sentarse e ver, non? Non, participar máis ben, o sentarse ocupa moito menos espazo. Pero tamén hai espazos como pequenas salas de teatro nas que hai unha cociña, non? Sí, temos un aula de demostración en donde o profesor pode facer unha clase demostrativa e o alumnado pode asistir de maneira presencial. Pero nos caracterizamos por unha actividade práctica no taller de cociña, onde o alumno comeza a mediados de setembro o seu curso de formación. Desde que ten un uniforme xa baixan aos talleres, entón xa empezan cas actividades propias do seu nivel, pero empezan a participar a preelaborar e a aprender a facer técnicas culinarias, no caso dos de sala aprender a servir, despois realizar servicios reais con clientes. Nós temos unha actividade anual e constante, porque o noso centro elabora diariamente un servicio de comedor escolar para o CEIP Lamas de Abade, que é un caso... O sea, vos sodes os encargados de darlle de comer aos alumnos do CEIP Lamas de Abade. É un caso, unha situación inédita en Galicia, ningún que son nenos de que idade? Nenos e nenas? De 3 a 12. De 3 a 12? Infantil que maravilla. Infantil e primaria. É un centro, e de feito eles así o consideran, un centro privilexiado. Claro. Porque sin desplazarse, simplemente cruzan unha cancela que nos separa entre os dous centros, pasan ao noso centro e ali os nosos alumnos lle sirven un menú que está concertado con eles e que saben con anterioridade a AMPA xo coñece, e os de cociña pois son os que o elaboran, empezan ás 9 da mañá con preelaboracións dos produtos e despois a mediodía ponse a elaboralo e o terminan xusto para as 2:20 que é cando... Pode parecer unha tontería, pero darlle de comer a rapaces de 3 anos, a partir de 3 anos, bueno, pareceme un traballo ben importante. E hoxe en día, cas intolerancias alimentarias, con hacha de cousas, aí aprendese todo. Sí, pero a nosa maior satisfacción é poder convencer aos pais, ás familias. Claro, non? O neno de 3 anos non se queixa, pode lle gustar a comida ou non, pero non se queixa, pero quen se queixan, quen se poden queixar son os pais. Quería dicir unha cousa que me veo a cabeza mentre que estaba a falar contigo. Que todo ten un lado bo e un lado malo. E entón penso que toda esta moda dos programas de televisión sobre cociña é que parece que a xente que non é profesional do mundo da cociña ten que ter xa un nivel casi rozando non a excelencia. E entón, se alguén, algún rapaz ou rapaza ou algunha persoa que queira aprender cociña se non chega a ese nivel ou aínda é torpe, para eso están estos centros. Esta é a realidade, outro un programa de televisión. A realidade é que se matriculen en centros como este para aprender, porque aí é onde se aprende realmente. Sí, a cociña pártese de un coñecemento da base, das técnicas. Nós empezamos por a base.
Os programas de televisión son programas de televisión, están Efectivamente, concebidos para o entretenimento. Efectivamente. E incluso moitas veces entendo que se crearán situacións para fomentar o entretenimento. Bueno, e haberá unha formación previa para que moita desa xente, cando chega ao programa de televisión, teña un nivel, máis ou menos. Entón, se vostede quer aprender realmente, ou se vos, rapaces e rapazas, queredes aprender e non tedes aínda a soltura, non vos preocupedes, non hai nada perdido. O sea, isto é para aprender, aquí é onde hai que comezar. Sí, sí. Os centros de formación profesional ten un gran carácter práctico. Iso é o que nos diferencia de outro tipo de formación. O 20% aproximadamente da súa xornada educativa en talleres prácticos. En talleres prácticos. É a forma de aprender, porque a distancia é moi complexo aprender, hai técnicas que hai que coñecelas, pero non solamente coñecelas, senón desenvolvelas. Claro. Porque senón non eres capaz de dominalas. E ese é fundamental. Fundamental que o alumno estea na cociña, fundamental que se equivoque, é fundamental que haxa un profesorado cualificado que o poda corrixir e encauzar. Cando comezaron a profesionalizarse os cociñeiros galegos, cando comezaron a xurdir nomes e xente que era máis recoñecido, cando comezaron a ser premiados, moitos xa o merecían antes, pois, lóxicamente, xuntáronse e formaron un grupo que se chama o Grupo 9, pois 7 dos cociñeiros do Grupo 9 pois tamén saíron da Escola de Hostelería Lamas de Abade. O Grupo 9, que agora xa son 20 ou 20. Sí, o Grupo 9 foi na orixe, pero hoxe en día do Grupo 9, dos 9, quedan os 9, pero bueno, pouca cousa queda. Sí, a nós honranos que teñan un recoñecemento e, sobre todo, que estén agrupados, non? Marcaron, me fixeron como unha marca. Efectivamente, é que estén agrupados e que estean unidos, porque lle vai a facilitar moito chegar a moitísima máis clientela, aproveitar os seus coñecementos e transmitilos entre eles, porque a hostelería é un sector tamén que moitas veces é bastante cerrado, é dicir, cada un ten a súa forma de traballar e non a quere transmitir ao resto, a competencia. Bueno, e un traballo tamén de moita tensión, facer un bo servizo require moita concentración. Sí, actualmente estamos vendo programas de televisión que parece que o tema do servicio é un momento complicadísimo, non? Seguramente é tan complicada a posta a punta, a preelaboración. Sí, digo que a cociña, porque ao final estás servindo a xente, estás alimentando a xente, por eso digo que ao final é un momento, é un traballo que requiere concentración. Claro, non vou falar desas cousas exageradas que ás veces se ven. Efectivamente. O exemplo non é, o exemplo da cociña ou da hostelería non é os programas de televisión, eso para pasarlo ben, eu vin moitos, pero a realidade é o que se fai, por exemplo, na Escola de Hostelería Lamas de Abade. Sí, eso é fundamental. Nós temos a suerte de que o alumnado ten moi pouquiña taxa de abandono, é dicir, cando ven a estudiar cociña, que baseámoslo sempre en cociña, pero hai sala, hai xestión de alojamentos turísticos. Era o que che dicía, que non simplemente é... Efectivamente. Pois continúa e remata, eso é fundamental que veñan ben mentalizado o alumno de que é o que quere e as posibilidades que lle ofertamos para que el non se sinta defraudado cos estudios que está a realizar no centro, non? E nós temos que darlle ao alumnado todas ou gran parte das necesidades que el ven a buscar. En principio, os centros de formación profesional ven a buscar práctica
traballar nos fogóns. Nun momento dado foi un centro de referencia en toda España e viña xente de todas as comunidades, de Canarias incluso. Hoxe en día, que xa hai moitos máis centros públicos, se a vir tanta xente, xa a cousa, lóxicamente, aínda que vos tedes moita zona e tedes toda a experiencia, baixou, supoño, con número de xente que ven de fora, ou non? Sí, agora a oferta educativa en formación profesional en España está moi dispersa. Todas as comunidades queren ter a gran parte dos títulos, ofertalos cada comunidade. Lóxicamente, que virse de Canarias aquí a estudar... Sí, pero non había centro. Claro, podían permitir 4. Sí, pero de feito 4 eran os que viñan. Claro. Pero viñan do País Vasco cando non tiñan unha escola que ofertaba formación profesional de segundo grado no País Vasco. No País Vasco, co que son eles no País Vasco da cociña. Pero centros de formación, cando se instaurou a formación profesional de segundo grado, se instalou nos centros educativos, había moi pouquiños centros en España. Estaba Granada, estaba a Casa de Campo de Madrid, estaba Girona, estábamos nós. Entonces, sobre todo Castela e León, Asturias, Cantabria e País Vasco, coincidíalle mellor vir a Galicia. Ramiro, fixen unha cousa a propósito en toda esta entrevista que foi non nomear a ninguén. Estivemos dando datos, estivemos falando de grupos, estivemos falando de estrelas, de xente recoñecida, pero non dimos nomes porque sí que é certo que hai unha serie de nomes que son moi coñecidos, pero neses 15.000 alumnos habería xente que este a desenvolver o seu traballo, tería o mellor un pouquiño de menos sorte, pero así esta entrevista foi un pouco homenaxe a todos e non poñer o foco solamente nos que os nomes resoan. Os nomes sabémolos todos, porque son os grandes da cociña galega. Os grandes da cociña galega e os futuros grandes da cociña galega pasaron por aquí, pero son moitos máis os que o mellor que diste desenvolven traballo de sala ou traballos que non son tan de cara á galería, non? Sí, hai moitísimos establecementos que teñen alumnado noso e máis de outros centros, pero fundamentalmente noso porque son moitos os alumnos que pasaron polo noso centro, non? E que non chegaron a ese éxito, pero o éxito moitas veces non está no recoñecemento. O éxito persoal e profesional é que conseguir en un principio as metas de cada un. Efectivamente, non temos por que chegar ou querer ser todos recoñecidos cunha estrela. A nivel persoal, cada un ten as súas os seus obxectivos. Non por ter un recoñecemento é máis feliz ou está máis satisfeito a nivel profesional. Totalmente de acordo. O recoñecemento son esos 50 anos de vida, esa formación, esa profesionalización da hostelería e, sobre todo, que ides co tempo. Cada vez ides a máis, cada vez o centro é moito máis superior. Moitísimas grazas por vir, Ramiro. Gracias a vos por invitarnos. Pois xa saben, orgullo de cidade, orgullo de país co que se fai na Escola de Hostalaría Lamas de Abade, que cumpre 50 anos e que as súas actividades xa comezaron, pero que van ter moitas máis actividades para celebralo ata o mes de novembro. E insistimos, isto é para aprender a realidade da cociña, a realidade da boa cociña, da boa hostalaría, porque a hostalaría non é só cociña, está aquí, moi preto de nós. Marchamos, isto foi Santiago Sí, continúen ca programación de Correo Televisión, sexan moi felices.